A primeira fin de semana de xuño do 2020 será ben diferente no concello de Ribadumia. Un ano normal este venres os veciños prepararíanse para a súa festa máis importante, a festa do viño tinto do Salnés. Este 2020 a cita sumouse a amplísima listaxe de celebracións canceladas pola COVID-19. Este fin de semana tocaba aquí uns días grandes aquí en Ribadumia na festa do viño tinto do Salnés. Debido a todas estas circunstancias coronavirus, pois dá esa casualidade que vai a ser un día triste para Ribadumia, pero, de alguma maneira tampouco queremos olvidarnos de todo da festa do viño tinto do Salnés. Pero o Concello de Ribadumia non renuncia á súa festa do viño tinto. Apelando ao espírito da celebración, o goberno local anima os veciños a gozar dunha proposta bautizada como distinta. Será a través de 3 concursos, un deles pensado para dinamizar o comercio. Queremos acordarnos do comercio local porque creemos que o comercio que hai que tratar de axudar, darlle un empuxe, e se creou o primeiro concurso de escaparates aquí no Concello de Ribadumia. Por lo tanto, todos aqueles comercios que queiran participar donde poidan mostrar o mellor escaparate, pois que poidan ter un premio para comprar aquí en Ribadumia. As outras dúas iniciativas diríxense á veciñanza, con 2 concursos, un de decoración dos exteriores das vivendas e outro a través do Facebook do Concello, con fotografías de como están a vivir a festa no fogar. O Concello xa pensa no vindeiro ano. Calquera temática, pero de alguna maneira que poida expresar ou que se poida orientar, digamos, ao disfrute da festa do viño tinto do Salnés. Será outro tipo de disfrute, por suposto, pero queremos que siga viva e para o ano poder chegar, se cabe, pois máis forte. Os premios serán uns vales de 50 € para empregar no comercio local.